E agora sí imos coa contraportada con Brais Doval. Moi boas, Brais. Hola, moi boas tardes. Contanos que noticias temos. Pois a primeira noticia... Mira, douche paso igual que a Rocío, como ves, cando ven en punto coas noticias. Home, en importancia estamos aí. Sí, aí estades. De feito, non sei se serás ti máis que vas antes. Pois a verdade é que sí, eu tamén non creo, a verdade. Bueno, pois a noticia de hoxe é que meten en prisión a 200 galos despois dunha pelexa ilegal. Sí. Nunha prisión de galos. Nunha prisión normal, non, de galos ainda na fixeron. Pero sí, a verdade é que tal cual o estades oindo é que 200 galos de pelexa que se encontran ahora mesmo encarcelados nunha prisión de Arkansas, Estados Unidos, despois de serem incautados nunha pelexa ilegal. O motivo de que estean en prisión non é que vayan ser xudgados, pero o que pasa é que o pasado 17 de marzo fixose unha macro redada contra unha mafia especializada en pelexas ilegais deste tipo, na cal detiveron a cerca de 60 persoas e todos os galos que tiñan en posesión pois foron recollidos. Como non sabían onde metelos, hasta que fora ao xuizo pois decidiron que van a ser utilizados como proba, pois o xerife do condado decidiu que sexan os propios reclusos dunha cárcere os que cuiden deles. E aquí é onde se aprecia o bonito do ser humano, porque os meteron na cárcere para que estiveran a bo recaudo, e son os propios reclusos os que os utilizaron para facer pelexas ilegais. Entonces tiveron que sacar da cárcere e metelos noutra cárcere. E bueno, vaya lío. Sí. Vaya mudanzas. Pobres galos. Eu non sei, pero dame a impresión de que o menú do cárcere vai a incluir sopa de polo, vai a haber galo ao forno. No, ten toda a pinta, sí. No, filete de polo, vamos. Estou completamente seguro. Pois sí. E despois temos outra de que para xogar na NBA non fai falla ser científico, porque está claro que para xogar na Liga do Mundo a intelixencia non é a clave, porque isto digo por unhas declaracións de Jordan Clarkson, actual xogador dos Cleveland Cavaliers, que dixo nunha entrevista radiofónica que ele cree que os dinosaurios foron as mascotas de persoas moito máis grandes que existiron antes que nós. O sea, si un T-Rex sería o pastor alemán dunha persona de sí. 50 centímetros. 50 metros de altura. Aí estamos. Ten toda a lógica isto. Sí, bueno, para ele é así. A ver, nós ali non estábamos nesa época, entonces non podemos saber se é verdade ou non. Bueno, excepto eu. Sí, é verdade, Pepe. No, pero é moi preocupante a esta xente que pensa que os seres humanos e os dinosaurios conviviron nalgún tempo. Existe. Iso foi por culpa dos Picapedra. Tamén, pode ser. Efectivamente. Os Picapedra fixeron moito mal. Pedro e Pablo fixeron moito mal. A ver, nós ali non estábamos, o sea, eu sempre tamén digo, é certo, ten razón, Brais. Sí, Pepe pode confirmar. Bueno, eu estaba dormindo. Pero bueno, xunto a estas declaracións houve outras celebridades do mundo da NBA que tamén dixeron cousas tan interesantes como Shaquille O'Neal, que é un gran defensor de que a Terra é plana, porque cando vai de costa oeste a costa este de Estados Unidos el non ve que se redonda, o sea, para min é plana, foi o que dixo. E despois unha reflexión moi interesante de JJ Redick, que ten razón, que é un xogador dos 76ers de Filadelfia, que dixo: a palabra dinosaurio non está recollida nun dicionario ata 1842. Por tanto, se non había palabra é que non existían. O sea, os dinosaurios nunca existiron, porque se non tería unha palabra para denominar os dinosaurios. Empezaron a existir no 1800 e pico. Efectivamente, eu creo que é unha lógica aplastante. Claro, é que os dinosaurios non se chamaban ti, dinosaurio, que fas? Claro, efectivamente. Entón, claro, é lógica aplastante. Eu non ten todo o sentido do mundo. Pura. Non existe hasta que se chama. Claro, estes rapaces pasan pola universidade da vida. Danlles títulos. Pero bueno, parece como a universidade non pasa por eles. Non o podría dicir. Era obligatorio ata hai pouco tempo que os xogadores da NBA tuveran que pasar polos equipos universitarios. Tal, esa norma se quitou do medio, precisamente creo que foi por Shaquille O'Neal, creo que foi o primeiro deles, pero é que a universidade non pasou por eles. Non, efectivamente, por moitos destos a verdade é que non. E quen deberían ir a clases de cociña, que ben hilo aquí temas, son tres estudantes de intercambio que provocaron un incendio en Italia ao intentar cociñar a pasta sen auga. Isto pasou en Florencia e tres rapaces... Como se lles ocorre? Non sei. En Italia, ademais, que sacrilexo. Eu creo que escoitaron que a pasta en Italia faise sen aceite, e eles entenderon sen auga, e claro, pasou isto. E nada, basicamente, como me queda pouco tempo, decir que incendiaron toda a cociña, tiveron que ir os bombeiros, e, bueno, a pesar de que eu pensaba que iban ir para a cárcere, porque a pasta en Italia é algo super importante, pois, bueno, tomaron ben, e parece que nada, de feito, algún chef local se ofreceu a que pasen polo seu restaurante a enseñarles un pouco. No, o chef xa buscando traballadores sin pagarlle, non?
bonita, como sí. algún outro de por aquí, Sí, por este sí. país, sí. Bueno, ao final saílles ven a xogada clases dun profesional para facer pasta. Aínda que aquí os estudantes son os que mellor fan pasta, Sí, eso sí. Estudantes universitarios. Os macarrones que trouxen hoxe. Claro. Grazas, Brais, ata mañá. A vos.